O Hospital do Barbanza reforza a súa atención farmacéutica coa incorporación dun novo profesional. Esta medida permitirá dispensar medicamentos de alta complexidade e beneficiará a máis de 300 doentes na comarca. O Hospital do Barbanza dá un paso adiante na mellora da súa atención farmacéutica. Grazas á incorporación dun novo profesional, o centro poderá ofrecer dispensación hospitalaria de medicamentos que ata agora obrigaban aos pacientes a desplazarse máis de 60 kilómetros. Esta medida beneficiará a máis de 300 persoas da comarca, especialmente pacientes con enfermidades como esclerose múltiple, o Crohn ou a fibrose quística. A dispensación deste tipo de tratamentos require un control especializado que ata o momento só se realizaba en hospitais de referencia. Co reforzo do servizo, os pacientes poderán recoller a súa medicación en Ribeira, gañando comodidade e reducindo tempo e custos. Ademais, esta mellora supón un avance en accesibilidade, especialmente para persoas con mobilidade reducida ou enfermidades crónicas, e contribúe tamén a un seguimento farmacoterapéutico máis próximo e personalizado. Esta medida non só mellora a calidade de vida dos pacientes, senón que tamén reforza a seguridade clínica e optimiza os recursos do sistema sanitario.